A ese de Chantada perdeu esta fin de semana en Xove e cunha dubidosa decisión arbitral que marcou todo o encontro. Os de Juan e Dani volveron con 2-0 en contra. Sabíamos que era unha saída complicada ante un rival que está como a nos aí na parte alta da táboa. E, bueno, o partido torceuse todavía máis no minuto 5 cando nos quedamos con 10 xogadores pola expulsión de Alberto. Unha decisión un tanto controvertida na que un xogador local, pois nunha disputa salta algo co brazo e Alberto pois responde facéndolle unha zancadilla que o mellor pois interpretando literalmente o reglamento si que é correcto cartón vermello. Non discutimos eso, sino que quizás que igual que se aplicou por sensación se podría haber feito nas continuas simulacións ou protestas do equipo rival xa nos primeiros minutos, que xa se viu que iba a ser un partido complicado nese aspecto. A partir de aí, pois, é verdad que os xogadores reaccionaron moi ben, pois atopámonos nun campo que era o máis grande da categoría, ante un rival de moita envergadura, verse todo o partido con 10 xogadores, pois tiñamos dúas maneiras de reaccionar e creo que o fixemos da positiva. No primeiro tempo eles dominaron, pero sin ter perigo, agás nunha doble ocasión, que sí que salvamos baixo paus, e a nos, pois, costounos chegar, só tivemos unha chegada área nun remate de cabeza de Javi, e así chegamos ao descanso. No vestiario falaron de axustes que poderían materializar para incluso chegar a levar o partido. Na primeira media hora da segunda metade fomos superiores aos rivais, contando con ata 3 chegadas claras, unha que un centro de Noé toca nun defensor e se vai ao pau, e outras dúas de Michi e Noé bastante claras que non conseguiron concretar. E despois, no minuto 76, noutra xogada de novo polémica, na que un xogador rival controla o balón camao, pon un centro e fan un 1-0, pois puxéronse por diante. A partir daí, que xa despois de todo o esforzo feito no partido, eles co marcador a favor, pois sí que foron superiores a nós tendo outra ocasión, e a partir daí volvemos buscar o empate, pero non fomos capaces, e no tempo engadido pois fixaron o definitivo 2-0 nun partido no que creemos que influíron os erros arbitrais. Evidentemente son erros que poden cometer os árbitros, son deportistas, igual que adestradores ou xogadores, para nada decimos que foran mal intencionados, pero sí que neste caso pois non estiveron a noso favor. O primeiro equipo de SD está de terceiro a un punto do segundo. A mágoa que nos dá é que de haber sumado 3 puntos por souberamos tido un pequeniño colchón para poder asumir outro fallo, especialmente ahora que temos 4 partidos complicados ata Nadal, non? Co cal a mágoa foi esa, xa non cabe pensar no partido pasado, sino no seguinte e comezar a preparalo xa. Repetimos como visitantes, enfrontámonos o sábado ás 4:15 da tarde ao Santa Vallés, que é un rival que non está de momento nese vagón inicial, aínda que, desde o meu punto de vista, e tamén polo que lle oigo comentar a outros xogadores e adversadores, pois sí que ten potencial para dar que falar e para competir contra calquera rival. De feito, así o demostran os seus resultados, e a parte no seu campo, que é un poquinho máis pequeno que habitual, pois vai ser unha saída que se antoxa especialmente complicada, pero bueno, queremos recuperar a senda da vitoria.